Se todo vai segundo o previsto, o proxecto de renaturalización do río dos Gafos no treito entre a Tablada e Rosalía de Castro estará en marcha no mes de decembro. A reforma suporá un revulsivo medioambiental e urbanístico para a zona. Vai significar esta intervención na Tablada pois o aperitivo do que será ese río dos Gafos renaturalizado, ese río dos Gafos aberto e integrado urbanística e humanamente no corazón da cidade de Pontevedra. A actuación centrarase no único treito do Gafos que nestes momentos non ten paseo nin tan sequera é accesible. É a zona do río que está pois máis degradada neste momento, no sentido de que está conformada por traseiras de edificios, moi encaixonado entre eses edificios e sin posibilidade real xa non de paseo, sino de acceso siquiera ao río en ningún punto. Cun prazo de execución de como moito 4 meses, a actuación ten un orzamento que rolda os 600.000 euros. Tan só unha empresa, Copsa, presentou a súa oferta ao proxecto. A proposta contempla a creación de zonas de pradeira e bancais que permitirán acceder ao río. Reverdecer tamén ese espacio ata o río, mesturando dous tipos de solucións, as zonas de erva, as zonas de pradeira, de ribeira pura do río, con zonas en bancais que permitan tanto xerar zonas de lecer, zonas de estar, como zonas de acceso e de baixada ata o río para poder tocar a auga e para poder chegar ata o río. Ademais, o proxecto inclúe a construción dunha nova pasarela en sustitución da actual ponte de formigón. Plantexa derrubar esa ponte de formigón que, insisto, que oculta o río e que afea notablemente o entorno, sustituíla por unha pasarela volada sobre o río, unha pasarela lixeira que se procurou que fose que tivese o menor impacto posible desde o punto de vista visual e, por tanto, interrumpise o menos posible tanto a vista da ponte de Rosalía de Castro, como saben, está feita en pedra e que, é das pontes históricas que se conservan sobre o río e que, ao mesmo tempo, tamén ocultase o menos posible o cauce dos Gafos. Ademais da supresión da actual pasarela de formigón, o proxecto busca tamén a eliminación de colectores en superficie e a súa renovación como elementos soterrados que non interfiran visualmente dentro da paisaxe de Ribeira.